La obra es una novela negra afincada en un puerto ficticio en la Costa da Morte, que versa un poco sobre el narcotráfico y sobre cómo la apatía general de las personas a nivel general pues pueden provocar la muerte de una persona, ¿no? Y cómo puede llegar a ser irrelevante. Entonces, es una novela negra, pero con carácter social. Este é o argumento de La apatía de los idiotas, a que podería ser a nova novela do escritor Juan José Míguez Veiga, pero para que vexa a luz este pontevedrés afincado en Meis precisa do apoio dos lectores. La editorial con la que voy a editar el libro va a editarlo en crowdfunding porque no quiere asumir un riesgo con los autores así menos conocidos y entonces lo que pide es su capacidad de convocatoria. A través dunha web, este escritor ten que demostrar que alo menos 55 persoas están interesadas na súa novela. Dende hoxe ten un prazo de 15 días para conseguilo. Yo le había enviado a un concurso que habían hecho, había quedado de 500 entre las de 30 mejores obras y solo la ganadora la publicaban y luego decidieron llamar al resto para ver si, porque las querían publicar, pero en crowdfunding. Como lo que quiere un autor es ver publicada su obra, pues en un principio me arriesgué. Enxeñeiro de profesión, a lectura e a escritura son a súa paixón dende os 8 anos. En La apatía de los idiotas aposta por mesturar o realismo sucio co máxico. Mezcla dous estilos, non? O que é o estilo realismo sucio e escritura automática da xeneración americana dos anos 60-70 co realismo máxico sudamericano, non? Posterior, non? Pero traído aquí a Europa. O mundo editorial non é descoñecido para Juan Míguez. No 2010 publicou a súa primeira obra, unha novela de ciencia ficción titulada Las montañas del olvido. En 2015 volveu a apostar por este xénero con El reflejo dorado, para no 2016 publicar unha novela negra, Cuando el destino nos alcance, el maíz seguirá creciendo. Agora agarda conseguir o apoio para que La apatía de los idiotas chegue tamén ás librerías.